Pois aquí en Cangas pois temos o de acabar en ao, é dicir, mao. Mi irmão, miña irmá, meu avó, eso sí que o decimos, meu avó e miña avoa. Si, dicimos tú, e dicimos nosotros, e vosotros. É o que seña maior, usted ou... Ou sexa este, nós dicimos seña. Seña unha cousa, ou seña outra. Eu sinto e moito, eu sinto e moito, o sea, así. Non é eu sinto e moito. Palabras como barruzar, que é o orballo, é un barruzo. Das piñas nunca dicimos eso, sempre son carocas. Claro, aquí o caldo faise cimós. Son os grelos bastante tiernos, que son, despois xa cando medran xa son grelos, pero cando son máis ou menos tiernos son os timós. Marisco da costa. Orizos, mentiñas que non sabedes nin que son. As carambelas que son as nécoras. Aquí chamamos de lámparos, son conchas que hai pegadas ás pedras. No inverno eran salos de baile e de cancións que viñan modernas, que extraían polo brao as bandas de música, que entonces tocaban sin micrófonos, nin corriente. A expresión famosa que só se dice por aquí, que é ben deitar, é dicir, ben deito da cámara para sair na televisión, pois é que se non fora pola cámara non podría salir. Había ali dúas casas, non vive naide delas. Dicese naide, ali dicese ninguén, pero aquí por ninguén non entende naide. Ben falado. O que comemos pola mañá despois de erguernos é o... Mas como sabes? Hoxe o Ben Falado chega ao seu capítulo 200, 200 pingas de luz e 200 pingas de mel, ou polo menos iso é o que lles quixemos ofrecer. A lingua é un produto da intelixencia humana e observala produce maravilla. A lingua move paixóns, iso quere decir que está viva e que é un elemento sensible da nosa sociedade. Fálena con cariño e fálena sen medo. Moitos profesores pídennos copias do Ben Falado. Temos que dicirles que na páxina da Televisión Galega hai un sitio que se chama Televisión á Carta. Aí poden entrar e recuperar todos os capítulos anteriores. Como din na Mariña, ben deitamos destas tecnoloxías que nos permiten meternos no túnel do tempo e recuperar o pasado. Graciñas pola súa fidelidade. Abur.